O Club Lousame Deporte, en colaboración co Concello, organizan por terceiro ano consecutivo o Trail San Silvestre en Minas de San Fins. A cita terá lugar o domingo 29 de decembro. Nela incluiránse dúas modalidades, un trail longo de 25 km e outro curto, de 15. Os percorridos veránse ademais modificados con respecto a edicións anteriores. Dun desnivel moi asequible para o trail corto, para que poda participar todo o mundo, en torno aos 400 metros positivos, máis ou menos, de desnivel positivo, e no trail largo, en torno aos 1000 metros positivos, 950, casi 1000. A proba tamén incluirá unha andaina solidaria en beneficio da Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. A andaina ten un recorrido de alrededor duns 14 kilómetros, de dificultade baixa, é dicir, para toda a familia pode vir pais, nais, fillos, avós a poder participar nesta andaina. Como repito, non ten carácter competitivo. Ademais do cambio no percorrido, outra das novidades na proba deste ano será a organización do primeiro Peque Trail, que terá lugar na xornada previa do sábado. Peque Trail, que é unha modalidade que metemos este ano maiores na actividade, para rapaces de Benjamín hasta juvenil, vai a ser o sábado á tarde, o sábado 28 de decembro. Sempre cando haxa inscritos, claro, porque normalmente pois, é unha parte que non se suele facer na maioría dos trails, que non se mete base. Dende o Concello destacaron o gran traballo que realiza a organización da proba, facendo unha chamada á participación. Hai unha grande implicación do asociacionismo deportivo do Concello. Quero dar as gracias, sobre todo, ao Club de Lousame Deporte e aos técnicos municipais. Esta é unha actividade que conxuga o patrimonio cultural co deporte e coa solidaridade, xa que se trata dun trail máis unha andaina San Silvestre. E que mellor forma de compensar os excesos navideños que facendo deporte. Para o trail ofértase un máximo de 450 prazas, mentres que para a andaina non ten límite de participación. En ambos os dous casos, as inscricións deben formalizarse a través da web www.msports.es.